Eu empecé basicamente por figuración, como solemos empezar casi todos os artistas. Chegado o momento, pois, creín que o que estaba transmitindo polo medio figurativo non enchía de todo o que eu quería expresar. E decateime por empezar pola abstracción, creendo que eran dous mundos totalmente distintos, pero ao final, hoxe, co paso do tempo, decateime de que realmente a abstracción e figuración é exactamente a mesma cousa. O cadro máis figurativo que podamos pensar sempre é unha abstracción. É unha abstracción porque, en principio, está feito nun plano de dúas dimensións. É a realidade, o que vemos e palpamos, é tridimensional, co cual un cadro sempre é unha abstracción dunha realidade. Por moi referente que teña e que sea identificable, sigue sendo unha abstracción. Por eso eu sempre digo que os cadros abstractos son, dentro da arte, como unha ventana aberta á imaginación, na que non tes un referente sobre algo que coñeces, pero sí que che dá ideas para poder ti pensar que pode ser, a que se che parece, etc. Co cual, a ventana está aberta a un público que de outro xeito, pois ao mellor só vería pois unha figura moi ben pintada e podría decir está ben ou está mal, gústame ou non me gusta, pero dentro dunha obra abstracta sempre hai algo máis, ou penso que hai algo máis, que é que o espectador poña parte da súa imaginación para intentar desenvolver e sacar conclusións do que está vendo. A parte de pintar, gústame moito escribir. Non son un escritor, simplemente un aficionado a escribir, porque intento pasar a escrito aquilo que sinto moitas veces á hora de pintar. Teño unha vena didáctica sobre a arte. Durante moito tempo, pois, no Concello de Vigo, anduven sempre polos colexios dando clases de arte, e iso obligábame a ter que moitas veces escribir. Entonces, aí naceu a miña vocación por escribir, e o fago casi sempre sobre as circunstancias, os pensamentos ou as ideas que teño sobre a obra que fago. O sitio era un sitio que levaba moitos anos intentando facer exposición aquí, pero como naquel momento vivía en Vigo e andaba por fora moito, pois nunca tiven o tempo suficiente como para planificar unha exposición deste calibre no Marcos Valcarce. É unha sala espectacular e creo que a miña obra aquí pois realza moitísimo máis a súa forza expresiva.